Ola, Miguel. Ola, Duarte. Benvido a Londres, benvido de volta aquí á capital. Bueno, xa levo unha semaniña e pico, case 2 semanas. A ver, é que todos os días en cuarentena parecen o mesmo e xa perdín a noción do tempo. Pero a ver, contanos, que diferencias notas entre seguir o confinamento en Peterborough ou en Londres? A ver, teño que dicir que tampouco é que saíra moito da casa para comprobalo, Non pero debías, non podes. chamoume a atención que en Londres, chamoume a atención que en Londres a xente pasa bastante máis de todo polo que vin no supermercado polo menos. Si o 10% da xente que estaba no Tesco que fun comprar outro día levaba máscara, eran moitos. E despois sorprendeume que os traballadores, especialmente os que están aí nas caixas de autoservizo, por así dicilo, non levaban ningún tipo de protección, a pesar de que están a menos de medio metro de cada cliente ao que van a axudar. Así que iso sí que me chamou bastante a atención e quedei algo preocupado. Iba ali coa mascarilla e sentíame un pouco unha especie de alien, porque ali todo o mundo iba como perico por su casa, sin moita protección. Pero bueno, ti imagino que xa estarás máis acostumado a iso, que é o que levas visto todo este tempo e ademais probablemente fora o mismo Tesco o que ti vas habitualmente. Sí. A miña impresión é a mesma. Aquí a xente pois pasa bastante, está bastante relaxada respecto ás normas. Dá a sensación de que só somos 4 gilipollas os que seguimos as normas do goberno. Outro día aquí nun parque do lado da nosa casa, en Tutankhamun, houbo unha festa, mas nos vimos a miña parella máis eu, que era entre 50 e 100 persoas, tiñan ali montado pois altavoces, un sound system, un montón de xente, nenos, adultos, de todo, e saiu o día seguinte na prensa que estiveron ata 1 da mañá, foi a policía, pero como había demasiada xente non os puderon disolver porque a policía non tiña números. Entón, pois ves que a moita xente dai exactamente igual, non? As normas, agora xa... En Peterborough, a última noite, semana que quedei ali, fora a dar un paseo con meu irmán ali pola beira do río e había un parque ao ladiño e había xente da policía que nos dicían que non podíamos sentar na herba. E o porqué era porque a noite anterior houbera unha festa de 200, 300 persoas, entón estaban tratando de evitar que a xente pouco a pouco se fora sentando e asentando no parque e aquelo acabara nunha especie de multitude, entón só deixaban andar. Pero o caso que houbera unha festa de 200, 300 persoas e ademais fora en día laboral. Así que, sí, xa ves como está a cousa, non son Londres. Esa é toda a xente que estaba en furlough nos especies estes de ERTE que non tiñan nada máis que facer, non? Claro, la paguita. Hoxe imos falar do auxe caída deste goberno conservador. Dentro intro. Think about Brexit. What's that? Order! The nose to the left, 432. With the light, with the music, very welcome everybody here. A Brexit question in English, if you don't mind. Bueno, no, hombre, no vamos a hacer. Venga, adelante. ¿Quiere usted hacer el puñetero favor de largarse de aquí y de... No va usted a hacer nada ya. Would you like a cup of tea? Yeah, sure. Go on, have a cup of tea. Thank you. Cando comezou a crise do coronavirus, a popularidade do goberno era espectacular. Non había Dios que lle tusise a Boris Johnson, parecía Feijóo en Galicia, non? Unhas taxas de aprobación apabullantes, unha porcentaxe de, como se di, de favorabilidade cara a súa xestión tamén moi alta, a propia xestión do coronavirus. Non había quen lle tocase, incluso nos peores momentos, cando el colleu coronavirus estivo a piques de morrer, como quen di, iso só facía que a xente lle gustase máis Boris e o goberno. E ainda por riba tivo un fillo na mesma semana, que, eso xa é que se xuntase todo. Viña dunha maioría absolutísima, parecía intocable e imbatible. Pero parece que nas últimas semanas ou no último mes, pois que este xigante tiña un talón de Aquiles, non? Pois sí, especialmente se un mira os datos de mortes, pois poderase dar conta de que a xestión do goberno do coronavirus non foi a mellor do mundo. En concreto, de acordo cos datos, pois o Reino Unido é o segundo país detrás de Estados Unidos con máis mortos, case 41.000, hoxe a 9 de xuño,
E non só iso, senón que houbo moitas outras polémicas sobre a falta de material ao persoal sanitario, a pesar de que pasaban as semanas, continuaban as denuncias e o goberno non era quen de proveer co equipamento suficiente e necesario, o fiasco dos test para controlar o número de infectados, o goberno prometía unhas cifras que non daba cumplido, despois trataba de vender que realmente se estaban facendo 100.000, ou xa non me lembro cantos test eran, pero estaba contabilizando dentro desa cifra test que simplemente foran enviados aos buzóns das casas, pero dos que non había, por así dicilo, un regreso dos resultados aos laboratorios, problemas, por suposto, de infeccións e mortes masivas nas residencias de anciáns, promesas dunha app para trazar os casos de infectados que aínda hoxe non se sabe cando vai estar disponible, e como colofón, episodio máis escabroso de todo este caos, pois o escándalo de Dominic Cummings, o asesor principal de Boris Johnson, claro, que se saltou o confinamento pois porque le salió de aí. A historia... Claro, explícanos un poquinho eso, porque non o cubrimos en ningunha dos podcasts anteriores, bueno, que é algo raro en nós, tendo en conta que nos encanta falar de Dominic Cummings, hasta lle temos dedicado un Tés en Gotas, este podcast exclusivo, non, que temos para os nosos suscriptores, acordadevos, patreon.com/tecongotas, aí vos poden suscribir. Pero que pasou? Que fixo Dominic Cummings, este especie de Rasputin de Boris Johnson? Pois a ver, Dominic Cummings, basicamente, no medio do confinamento, cando o goberno estaba pedindolle á poboación que tiña que quedar na casa, o que fixo foi coller o seu coche ca súa familia a finais de marzo e marchar desde a súa residencia de Londres a County Durham, que é unha localidade do norte de Inglaterra onde a súa familia, pois os seus pais teñen ali unha residencia familiar. Pero por que fixo eso? Para irse de vacacións? Ou como se pode ir de vacacións así un asesor do goberno en plena crise? E claro, el o que di é que foi ali porque o seu fillo tiña unha cita nun hospital da zona. A todo isto, hai que dicir que Dominic Cummings levaba unha semana facendo confinamento na casa porque tivera síntomas de coronavirus. Entón, bueno, unha semana despois de ter posibles síntomas de coronavirus, de que Boris Johnson dera positivo e el estivera moi preto del, pois decide facer iso, non? Lóxicamente, el di que non, que chega ali, que non tivo ningún tipo de contacto cos seus pais, pero para facer a historia aínda moito máis graciosa, unha vez ali decide coller o coche e marchar a unha localidade próxima da casa dos seus pais, que a súa familia tamén, coincidindo co día no que a súa muller estaba de aniversario. E claro, vos preguntaredes, por que fixo iso? Bueno, o que di é que era unha proba para ver se o coronavirus ou o que tivera lle estaba afectando a súa visibilidade de cara a emprender a marcha de novo a Londres. É dicir, se teño que facer un traxecto en coche moi longo desde o norte de Inglaterra a Londres, vou facer antes, bueno, unha pequeniña volta co coche para ver se vexo ben, se teño algún tipo de problema. Claro, como vos podedes imaginar, a maior parte da poboación non cree nesta versión. De feito, só un 8% segundo as enquisas, cree na versión de Dominic Cummings. A falta en sí non é moi grave, de feito isto creo que a multa por infringir o confinamento andaba en alrededor de 30 libras, pero claro, trátase do principal asesor de Boris Johnson, que se salta as normas nun momento no que o goberno pois estaba dicindo a todo o mundo que non podía ir a despedirse dos seus familiares que estaban morrendo, que os avós non podían ir a visitar ao seu neto recén nacido, e claro, a xente estaba facendo un grande esforzo e el non cumpliu. É unha cuestión simbólica, non? Porque non é a primeira persoa importante que ten que dimitir de algún cargo por terse saltado o confinamento. Recordemos que hai unhas semanas Neil Ferguson, que é un asesor importante do goberno, que viña do Imperial College, en algún momento, en algún podcast anterior, precisamente falamos de estudos asinados por esta persoa, que ni siquiera era un cargo político, era un asesor científico que estaba asesorando ao goberno nun comité, e pillárono, pois que, bueno, recibía, digamos, a súa amante na súa casa e tivo que dimitir deste comité asesor no que estaba traballando. Non era un membro do goberno. En Escocia, 3/4 o mesmo, tamén un alto cargo científico do goberno, neste caso que era do goberno, foi á súa casa de campo e tivo que dimitir, non lle quedou outra. Dominic Cummings, pois nada, deu unha rolda de prensa, dixo que non fixera nada malo e aí quedou, non?
e case está rompendo unha das normas non escritas na política, que é que un asesor non ten que ser o centro da atención, o asesor non ten que ser a historia. A sensación que a min me deu foi que Boris Johnson tiña unha enorme debilidade por depender tantísimo do persoal de confianza, que non é o que agardas dun político, non? Sí, é certo que no Reino Unido aí hai unha extraña tradición de asesores do primeiro ministro directos implicados en algún tipo de escándalo, porque Gordon Brown, o seu asesor de comunicación, tamén tivera que dimitir porque se fixeran públicos uns correos nos que basicamente estaba tramando un complot para comezar unha campaña ensuciando a algún axente do Partido Conservador con historias da súa vida sexual privada, o que fora o director de comunicacións de David Cameron tamén tivera que dimitir porque fora condenado por todo aquele escándalo de hackear os teléfonos móviles de... Xa, pero estamos falando de xente que dimitiu. Murdoch. Sí, eso é certo, pero refírome que estamos Reino Unido, por así dicilo, un país onde a xente está acostumada a ver a asesores directos do primeiro ministro implicados en escándalos de algún tipo. É certo que Dominic Cummings neste caso, pois sí, non dimitiu. Bueno, pero iso tivo un coste. Non podes tomar por parvo a opinión pública sen que iso vai afectar a túa popularidade. O que vimos en todas as enquisas é unha caída enorme dos rankings persoais de Boris Johnson. Como decíamos antes, Boris era un tío superpopular, non? Que a maior parte da xente pois apoiaba a súa xestión, apoiaba como primeiro ministro, e incluso durante esta crise do coronavirus, cando estivo enfermo e cando tivo o fillo, a súa popularidade tivo un pico, e agora, por primeira vez, pois prácticamente desde que é primeiro ministro, hai máis xente cunha opinión desfavorable del que unha opinión favorable. Entón, e as enquisas amosan que isto afecta só a Boris ou tamén ao Partido Conservador a nivel electoral? Claro, esta historia non é só a Boris. Evidentemente, cando o teu primeiro ministro está tan afectado por unha crise deste tipo, isto pois pode acabar tendo un impacto na intención de voto. Evidentemente, estamos pois a 4 anos das eleccións xerais, pero agora mesmo hai enquisas que lle están dando pois unha subida moi importante ao Partido Laborista e unha baixada ao Partido Conservador. Por exemplo, Opinium, que é unha empresa de enquisas, pon aos conservadores só 3 puntos por riba dos laboristas. Delta Poll tamén só 3 puntos por riba. Salvation 2 puntos por riba. Entón, estamos falando de que antes desta crise o Partido Conservador tiña unha ventaxa pois de media de case 15 puntos por riba do Partido Laborista, e agora pois a cousa está moito máis próxima. E esta caída nos rankings persoais de Boris Johnson vai paralela a unha subida nos rankings persoais de favorabilidade de Keir Starmer, o novo líder do Partido Laborista. Iso sí, sigue habendo moita xente que aínda non se formou unha opinión sobre el ou que non o coñece. Pero parece que, aínda estando a 4 anos das eleccións, que con toda esta xestión dos últimos meses, como que lle regalaron de 6 a 12 meses de capital político ao Partido Laborista, que estábamos nun momento, o Partido Conservador estaba nun momento no que en situacións normais aínda podería ter moito capital político para queimar pois durante un ano e medio, e que o dilapidou en un período de tempo moi cortiño, que non é o máis habitual. E por achegar un pouco de contexto, para quen compare política británica e española, o Partido Laborista está conseguindo estas melloras sen facer unha oposición especialmente dura, como a que se pode ver en España con Vox ou o Partido Popular. Mais ben todo o contrario, e hai certos sectores do partido que pensan que debería ser un pouco máis agresivo Keir Starmer contra o goberno. Pero sí, claro, é que a xestión, o que din as enquisas, por exemplo, YouGov sacou esta semana unha enquisa, YouGov é unha das principais empresas enquisadoras aquí do Reino Unido, que di que o Reino Unido é xunto con México un dos países do mundo onde a xente respalda menos a xestión do goberno no caso do coronavirus. Só un 41% da xente pensa que se está facendo unha xestión medianamente boa, por debaixo de países como España ou como Francia.
Pero bueno, xa mirando cara ao futuro, cales son os retos que ten durante os próximos meses o goberno de Boris Johnson, Duarte? Pois ten dous retos moi gordos e está por ver se a xestión deses dous retos serve para que aumente a popularidade ou recupere a popularidade ou non. O primeiro é a economía e o segundo é Brexit. E agora mesmo quizáis o máis urxente é a economía. Pensemos que hai en torno a 10-11 millóns de persoas que están no programa este furlough, non? Que é como os ERTES, é dicir, xente que ten o 80% do seu salario subvencionado polo goberno. Iso é un gasto enorme, está permitindo protexer postos de traballo, pero vai ter impacto a medio prazo, a nivel de débeda e a nivel de como xestiona a saída da crise. O Chancellor, o Ministro de Economía, Rishi Sunak, anunciou que de cara ao mes que ven ou así haberá un pack ou unha proposta de medidas pois de estímulo, non? E parece moi interesante ver a un goberno conservador que, bueno, nos últimos 10 anos, ou sobre todo con David Cameron, foi coñecido pois como un goberno que quixo sair da crise de 2008 en base aos recortes e a austeridade, pois que agora fale de packs de estímulo, non? E que inclúen eses packs de estímulo? Pois desde investimento importante en infraestructuras, algo que os novos votantes ex-laboristas en algunhas zonas do centro de Inglaterra lle agradecerían moito, ou o investimento en industria verde. Sorprendentemente, o ministro de Economía falou dunha revolución industrial verde, que é un termo pois que popularizaron máis os laboristas ca os conservadores. Pero aquí ábrese tamén un debate moi interesante, non? A medio prazo. Desde como vai a ser a economía verde do futuro e se os conservadores realmente queren apostar por economía verde, en que diferencias vai haber entre os dous grandes partidos. Di outro día un artigo, non, no que falaba de, claro, a cara onde está indo a nivel ideolóxico o conservadurismo que se quere chegar cara a posturas verdes e pois a crear espazos de moi pouca regulación, moi poucos impostos para favorecer determinados tipos de industrias de capitalismo verde fronte á opción laborista que apostaba pois por un xa falamos nun podcast, un Green New Deal, no? Algo que este máis liderado polo Estado. Pero eu teño moitísima curiosidade por ver como este goberno vai intentar, polo menos, equilibrar esta parte de máis intervención e máis investimento público cun compromiso, en teoría, de non subir demasiado os impostos. De feito, sí que en algún momento se comentaba que para sair desta crise va a haber que subir algo os impostos, pero agora se están matizando, xa están dicindo, vale, sí, subirán os impostos, pero non mentres a economía non se poña a funcionar. Tengo moitísima curiosidade por ver como xestionan estas dúas almas do Partido Conservador. Por unha banda, a máis clásica tacherista de pouca intervención, e por outra, esta nova faceta de casi keynesiana, non? Que se está vendo algunhas veces no goberno de Boris Johnson. Pero bueno, esta é a miña palla mental sobre a economía e no Reino Unido, que podo ter ou non ter razón, pero bueno, xa se verá. Simplemente que me parece moi interesante cara onde vai o país. Claro, pero a economía, claro, está íntimamente relacionada co Brexit e co que vai a pasar a partir de xaneiro do ano que ven. Claro, porque aí está, como dicías ti antes, a segunda grande fronte do que terá o goberno nos próximos meses, porque, lembremos, agora mesmo o Reino Unido xa non é oficialmente parte da Unión Europea, pero está nun período de transición no que a normativa do mercado común continúa vixente. Vai continuar así ata o 31 de decembro. A partir de aí, pois xa se debería ter asinado un acordo comercial entre o Reino Unido e a Unión Europea que pois regularía todos os intercambios comerciais entre ambos bloques. A situación na que nos atopamos agora mesmo é que ambas partes están bastante lonxe de chegar a un acordo. Son 3 os puntos de fricción entre Bruselas e Londres, que é algo que se ven repetindo nos últimos anos. Por unha banda está o tema de que tipo de control de poder vai ter o Tribunal a Corte de Xustiza Europea. Por outra banda, outro dos grandes debates ten que ver con respecto ás cotas pesqueiras. Nos caladeiros británicos hai países europeos que teñen moitos intereses, entre eles o Estado español é unha parte importante da flota galega, e o grande debate quizáis ten que ver co que aquí chaman
algo así como igualdade de condicións comerciais, non? Que viría sendo pois a regulación comercial que vai haber de agora en diante entre a Unión Europea e o Reino Unido, de forma que o Reino Unido non poda facer competencia desigual e que non poda pois atraer investimentos estranxeiros dando, por exemplo, máis beneficios fiscais ou ambientais ou laborais a empresas en comparación coa Unión Europea. Iso é algo que, lóxicamente, o Reino Unido quere manter a súa independencia porque é a clave de que poda asinar novos tratados comerciais con terceiros países que o fagan máis competitivo, esa idea de Reino Unido global que vendían os Brexiteer. Pero claro, a situación é que estamos bastante lonxe de que se chegue a un acordo, lóxicamente que te atopes no medio de todo este proceso de negociación cunha pandemia global non axuda. E a realidade é que ambas partes deberían ter as cousas claras a finais de xuño, porque a finais de xuño é a data límite para que o Reino Unido solicite un período de extensión destas negociacións, que podería ser ata un máximo de 2 anos. A versión oficial, o que di o goberno británico agora mesmo, é que baixo ningún concepto se vai a solicitar esa extensión. Unha das grandes bandeiras ou dos grandes logros que Boris Johnson vende entre o seu electorado é que chegaron para facer cumplir Brexit e, bueno, agora solicitar unha extensión sería volver un pouco a todo aquilo que lle criticaran a Theresa May, de que non era, por así dicilo, dilixente e que non estaba cumplindo coa vontade popular. Entón, claro, dentro, os analistas políticos británicos o que din é que dentro do goberno, dentro do Partido Conservador, hai como dúas visións sobre cales poderían ser os beneficios desta estrategia a priori aloucada de ir cara a decembro sen ningún tipo de acordo. Por unha banda están os que din que Boris Johnson forzando a máquina ao máximo sería quen de lograr pois os obxectivos da negociación que está buscando, dicir, chegando ao límite, facendo que a Unión Europea sexa finalmente quen frene e quen acepte as reivindicacións do Reino Unido, e hai outros que tamén din pois que a posibilidade dunha saída sen acordo pode non ser tan mala no medio desta pandemia global porque se podería achacar grande parte do caos económico que xeraría un no deal a pois a circunstancia de ter que lidiar co coronavirus. Por tanto, non quedaría na memoria colectiva pois que as posibles problemas económicos causados por esta saída do Brexit, pois que non quedaría na memoria colectiva algo responsabilidade do mal que negociou Boris Johnson, senón que tamén estaría un pouco paliado polo feito de que había unha pandemia global contra que lóxicamente pois o goberno británico non podía facer moito máis do que está facendo, non? Entón, bueno, pois eses son os dous grandes frentes, pero lóxicamente o futuro comercial do Reino Unido coa Unión Europea vai ter tamén un impacto na economía e na capacidade que o Reino Unido terá no futuro pois de investir nesa economía verde que propón Rishi Sunak ou noutro tipo de modelo económico. E aquí os estaremos contando que xa sabedes que nos encanta falar do Brexit e da turra europea, pero polo de agora deixámolo aquí. Este afín do programa desta semana. Moitas grazas por escoitar e, como sempre, podedes nos seguir nas nosas redes sociais, en Facebook, en Twitter, en Instagram, e, por favor, se vos gusta o que facemos, apoiádenos económicamente indo a patreon.com/tecongotas, patreon.com/tecongotas, onde por desde unha pequena cantidade de $250 ao mes podedes axudar a manter este podcast.